dixo que non era necesario declarar a urxencia, pero non a puxo, entón vamos a declarar por o tema que levamos na comisión. Vale. Vale, entón votos a favor para declarar a urxencia. Do punto ese. Si, do punto ese só, sí. O outro non, o outro xa está na comisión. Sí. Vale, entón empezamos co orden do día. Primeiro punto, a aprobación se procede das actas das sesións anteriores celebradas o día 31 de marzo, 22 de abril, 30 de xuño e 30 de agosto de 2022. Algúna cousa que decir? Que empezamos por o... No, empezamos por o primeiro punto, o sea, ese... No, pero digo, a primeira... A primeira foi urxencia. Sí, pero refiérome se empezamos pola primeira acta ou dicimos de cual cara. Sí, podes decir. Porque no primeiro non temos nada, temos do 30 de agosto. Ah, pero telas tú aquí non para dar. No, xa as teño. Xa temos. Xa as teño, sí, sí. Da acta do 30 de agosto, na segunda páxina, sería no segundo punto, que a aprobación definitiva da conta xeral do ano 21 dice que foi aprobada por maioría nos termos que así foi coa abstención do PSDG a PSOE. Nos estuvemos tamén. Vale, pues corrigimos. Non pode que nos estuvemos. Sería xusto antes do terceiro punto, de aprobar os festivos locais, na acta do 30 de agosto. Aí pode que a abstención do PSDG a PSOE, pero nós tamén nos estuvemos, e non parece reflejado. Vale, corríxese, ese é un erro sin problema, Se queréis votámoslo, pero penso que non hai por qué. Bueno, se aparece corrigido, sí, dirás. Por nosa parte non hai problema, se é un erro, mas penso que non ten importancia, simplemente decir que os estudes. Vale. Alguna cousa máis? Non temos nada. Vale. Entón, vamos por aprobada, simplemente corrigir eso. Vale. O segundo punto, dar conta das resolucións da alcaldía dende o número 2022 hasta o número 0227. Se é o mesmo acta, non sei se está o 2022. Damos conta? Vale. O terceiro punto é a declaración que fixemos de urxencia de unhas facturas que había que non se pasaron no seu momento. Entón, agora viñeron. Todos a veces na comisión ven as facturas aí, ya hai uns pagos que hai que pagar. Queréis que vos las diga? Se non as biche, María. No, ben. Está a comisión, vale. Entón, sometémonos a... Se queren dicir alguna cousa, sometémonos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 5%. Vale, vamos ao terceiro punto. Antes de ir ao terceiro punto, quero dar eu as respostas ou as preguntas que me fixeron no pleno anterior. Pregúntame o Grupo Municipal Socialista. Vista a noticia que se publicou no 9 de febreiro, vieron do bolo aposta por traso un plan básico municipal, donde o grupo do PSOE preguntamos a ver que estados atopa, a ver que proposta hai, a ver que conclusións chegou nesa reunión coa Consellería, ou simplemente foi unha foto para publicarnos Somos Comarca. Vale, vostede sabe que foi unha subvención que dá a Xunta de Galicia, que son 130.000 euros, o sea que non é foto ninguna, é unha realidade. Está, ahora mismo, xa pasou o medio ambiente, non é un plan xeral, é un plan básico, que creo que se confunde, é un plan básico, entón, dícenos que estará resolto, terán que despois presentar as alegacións sobre o mes de febreiro ou marzo, e no mes de xuño, creo que van a ter solucionado. Vale, no mes de febreiro, que quer dicir que se vai a exposición pública. De febreiro, marzo, eso son cousas, é unha empresa chamase Ótima, e que non está levando, que foi... Como está a empresa? Ótima. Ótima. Que non leva, e aquí temos toda a documentación do que estamos falando, do que non estamos falando. Mira, se queres ver, é así. É unha empresa que contrata directamente a Xunta, por suposto, contratamos nós. Pero desde o Concello... E a quen leva, nos tempo de aí collimos unha subvención, repito outra vez, de 130.000 euros, que é o que nos concederon a nos.
E o seguimiento que non fai. Desde o Concello estás facendo... Sí, home, claro, home, se non teníamos información, non se podía dar esta información. Vale. Entonces está ahora en que fase está? Ahora mismo pasou Medio Ambiente, Sí. xa pasou Medio Ambiente, están para despois presentala aquí, se digo eu no mes de febreiro, que foi que nos dixeron máis ou menos, e para o mes de, o sea, presentarse, hai muchísimas alegacións, tal, terán uns 20 días, 25 días, e logo despois farase pública e aprobarase. E cando este no... No mes de xuño nos dixeron. Sí, Antes de xuño é imposible, me E dixeron. cando estén en exposición pública, como Pois todo, pois hombre, pois habrá que, a pregunta xa foi antes. No, Pero dígolle, despois, lóxicamente, pois todo, habrá que anunciarle a todos os veciños e a toda a xente que vai ali, a todos os grupos políticos, por suposto. Vale. Entón, algún que teña unha queixa, pois xa se queixarán eles. Vale. E se hai que cambiar algo, pois cambiarán, ou non cambiarán, ou que sexa. Vale. Vale, a segunda pregunta era, dice o grupo do PSOE, segundo dixeron na Confederación Miño Sirio, estuvo unha representante do Concello, debían nunha xuntanza co presidente da Confederación, dentro do grupo do PSOE, queremos facer unha pregunta, dado que no pleno do día, no caso, presentábamos unha moción para facer un paseo no malecón, pola beira do embalse, que quedouse neste pleno en que íamos a traballar nesa proposta. Xa vemos que non, porque non só houve unha reunión da que nos enteramos, como se suele decir, por detrás. Vale, esta pregunta vai a contestar a miña compañera, a tenente alcalde, que foi quen estuvo reunida co presidente de todos da Confederación, non só do PSOE. No. Vale, se la lleva a Vamos a ver, antes de nada, esta reunión co presidente da Confederación fíxose de maneira oficial, verdadeiramente, pois responderon enseguida. Eu quero decir que eu sempre que chamei a porta de calquera institución, nunca me pecharon a porta, ni me colgaron o teléfono, ni me bloquearon. E agora cada un pois que saque as súas propias conclusións. Creo que non teño que pedir permiso para ir a ninguna reunión, pero bueno, ahora que xa estamos falando deso, foi unha reunión moi grata. Eu o que quería e o que quero é que haxa unha maior comunicación e colaboración entre o Concello e a Confederación, que creo que se está facendo. E ademais, cando fun a esa reunión, o que fun foi para defender o que os intereses de Viana. Temos moitos temas en común a Confederación e o Concello, e o que fixemos foi xestionar na mellor maneira posible o aforro para cortos para diñeiros das arcas municipais. Vale? Non foi outro tema, non sei, a pregunta era moi extensa, non hai nada que vos teñas que enterar por detrás. A reunión foi simplemente esa. Vale? Aforráronse cuartos, por exemplo, no tema da poda do corte dos chopos da piscina, pois 5.400 euros, máis ou menos, e aforráronse cuartos en outros temas que temos abertos. O sea, que non é unha reunión que foi simplemente para iso. Pasamos á seguinte pregunta, que é unha moción socialista para a construcción do centro de día dentro da legislatura de cesión do solar, dícenos, por parte do Obispado de Astorga, nada novo sabemos, de como se topan as xestións para o comezo das obras, podería o señor alcalde informar deste extremo. Vamos a ver, nos pedimos, o sea, temos todo previsto, vamos a licitarla, calculo que unha semana, 2 semanas, como máis menos, vamos a licitarla xa. O Obispado que nos fixo foi un certificado, resulta, o sea, dítenos a notaria que fai falta un poder para que a persona que este aquí, neste caso o cura, que poda firmar, ten que ser por medio dun poder, non pode ser un certificado que fagan eles. Xa lle digo, xa ten o notario, cambiouse de notario, por iso tardouse un poquinho máis, agora mesmo xa ten o notario o poder para o párroco de aquí. Entón, na nosa obra licitarémola, estou dicindo que en 2 semanas. Vale. A outra moción que nos decía, moción socialista para o estudo do gas radón. Vamos a ver, isto é que temos todo informado, temos todo, o sea, todo aquí, nos fixemos todas mandamos o que se pediu no pleno, está todo registrado, está todo mandado, pode ver vostede cando queira mirar todos os expedientes, mandámoslo, entón estamos pendentes simplemente da Diputación. Nos o Garradón, como usted comprenderá, non o podemos nos solucionar. Entón pedimos a autorización, nos pedimos o día 21 do 6 do 21. Está, xa che digo, a justificación está completamente aquí. Entón estamos
que nos diga a Diputación cando podemos ou outro organismo que nos faga o traballo. Eso non é cousa nosa. Vamos á terceira. Moción socialista para lanchar o esborrallamento da casa de Rúa San Roque, esquina Rúa do Ferro. Vale, hai un informe técnico, temos un informe técnico, o sea que se pediu todo. Vamos a ver, hai que facer un proxecto, temos incluso unha denuncia de outra persona, dunha persona que se chama por decir un nombre que non se debe decir. Temos todo preparado, entonces simplemente que nos digan o que podemos facer, se nos podemos entrar dentro, se nos podemos limpiar aquilo, tapialo ou que sexa, sempre que despois, que claro, que seamos donos daquela casa ou do seu sitio, que lle teña que pagar ao concello, non a nos, ao concello. Bueno, despois hai outra moción do Arranxo de Santo Agostinho, a única persona que estuvo do Partido Socialista ali foi Santi, estou dicindo que se está faendo, entón non teño máis cosas que dicir. Está no ranxo, xa empezaron a votar na parte de Sever, vamos casi todos os días, non vai un concejal, vai outro, vai o alcalde tamén, creo que levamos indo 3 días seguidos, entre un e outro, vamos 3 días seguidos. Sabemos que está faendo e se está arranxando. E despois, díceme, a ordenanza aprobada por seu goberno, os límites do apartamento. Intentamos cumprilos perfectamente, sei que hai multas, aí teremos que faer como, habrá que faer unha ordenanza, e despois, xa non a ordenanza está feita, pero tenemos que faer para que se cobren as multas, porque as multas, sabedes que se non eso pasaría o grupo anterior, e pasará a non, se pasará o que veña, mentre non paga, ten que ser un organismo que poida cobrar as multas. Algún hai quen paga e outro que non paga, ora xa deben enterar todos, por lo menos é que cando se chaman e cando van, todo o mundo desaparece, eso sí é verdade. Pero estamos como estarían os demais e como están. Nos intentamos facelo dentro do que cubre a ordenanza. Bueno, o grupo municipal do bloque fixonos a primeira pregunta é o orzamento 22, xa saben que é obvio que está eso. O gimnasio do pabellón leva bastante tempo pechado, sí, a verdad que leva moito tempo pechado, pero leva porque é un desastre. Eu quero botar a ustedes directamente a culpa, pero hai que arreglar todas as máquinas, ali faltan pesas, ali falta de todo, entón o que temos que facer é primeiro arranxar a cousa para despois abrilo. E hai que ter no orzamento unhos cartos para gastar ali. Porque aquilo xe é mellor que non se meta naide, porque lle pode caer cualquier cousa, ou pode romper unha cadea, ou romper cualquier cousa, caixelle encima. Eso está desastre, non sei se vostedes o viron. Sei que se cambiou, están vostedes, sei que se cambiou. Non llevo tampouco a culpa toda vos. A xente hai que, ao mellor, dicirle que ten que facer outro trato ás cousas que non son do concello, son de todos. E ao mellor é que leven as pesas e que leven todas as cousas, que non é culpa vos, O sea, non é culpa vos vostedes. Pero é así. Que é unha pregunta que é obvia, sabedes como está. Vale, nos cando deixamos o goberno municipal... Mire, se me entra por aí xa lle falo de outra maneira. Eu que intentei ser educado, dicirlle ben as cousas, pois se vou a ver os platos que están abaixo, na Praza Bastos, que estamos agora a ver todo eso, non é a pregunta, entonces a pregunta xa eu contestei, creo, con a educación, sin meterme con vostedes. Vale. O acceso ao cabo da vila de Rúa Sarita xa está licitada, o sea, estáse para facer, tardou unha empresa, presentaron os papeles, agora mesmo está todo, se non chovera hoxe, creo que xa estarían regando, pois está prácticamente vacío. Díceme despois a cuarta, o enlace en un emplado da carretera ou 533, emplado Cabalos, que non se pode xirar, efectivamente. Ora sabemos que están faendo o asfaltado, que non só é o asfaltado, non van a fazer outra cousa, preguntamos por eso, pero tamén nos chamou a atención esta pregunta, porque, hombre, se vostedes tuveron 6 anos, por que non o pediron antes? Pero xa pedimos. Estuvo a ingeniera Estou contestando a pregunta. Vale, pero non me digas que non pedimos nada, porque por eso preguntamos. Sí, estamos, e agora mesmo estuve encima a ver se a faían ou non a faían. Estuvo hasta a ingeniera de infraestructuras. Xa non está, Alicia, xa non está.
Bueno, non sei onde está, era un funcionario. Vale, entón, ahora mismo, dícenos que non hai metros suficientes, que é imposible, e nesta parte non vai. Teño que dicir eso, que a mí me dicen, o sea, que estamos detrás de eso, pero de momento me dicen que non, neso ahora mismo, que non, solo van a faer, porque había un proxecto, se houberan dado dos plan de Europa, o diñeiro que tiñen que haber dado Galicia, iban a cambiar todo, iban a facer un tercer carril e tal, ahora simplemente o que van a facer é cambiar o asfaltado. Es decir, donde está malo, cambia. E a quinta pregunta, díceme no evento goberno, si, bueno, como comprenderá, xa está nomeado e xa está todo. Vale. Entón, ahora vamos coas mocións. Que é a seguinte. Presenta o grupo do PSOE unha moción sobre o estado da carretera de Droso. Damos a palabra para que vostede. Bueno, xa presentaramos aí moito. Sí, claro. Ora co último pleno. E, bueno, desde o que se pide desde o Grupo Socialista, pois saber o estado, vamos a ver, saber non, o estado da carretera de Droso é bastante deficitario. Mira unha cousa, vostede a moción ten aí. Hablé, despois non a ten. Non a ten. Non, teño que ter. Teño que ter. Non, home, paralela, se quere. Pero xa está aí, non a teño que ter, igual. Igual que poden explicar cousas comparadas. Non, bueno. Xa teño que ler por ela. No, home, no. Diga, sí, continúa. Bueno, pois presentamos esa moción que se presentou, xa digo, no mes de marzo, entón, pois claro, cando se presentan as cousas, pois vanse deixando aí, tamén se deixando tinteiro, pero nos, como iba a facer as preguntas tamén, pero a moción presentámola, pois porque pensamos que a carretera de Droso, pensamos non, dicen os veciños, que está intransitable. Pódese transitar por ela, pero os coches, pois, pasa o que lle pasa, o que pasaba ca carretera de San Agustín, e sigue pasando. Entonces, pois, presentamos unha moción desa carretera que eu creo que, bueno, a vista desde agora xa, había que presentar ademais carreteras, porque as carreteras do Concello de Viana, a verdade é que están bastante en detrimento, moitas delas, pois, circulase por elas e, pero, daquela maneira. Entonces, pois, a parte desa moción, pois, xa o farei despois nas preguntas, que sirva de aliciente de que desde o Grupo Socialista interesámonos porque a xente sí que pode chegar ás súas casas nas mesmas condicións que pode chegar cualquier veciño de Viana. Porque os de Viana chegou máis ou menos a todas as casas ben, pero os dos pueblos, pois, están bastante perjudicados. Vale. Ten algo que decir? Sí, a ver, nós con respecto a esa estrada, cando estábamos no goberno, arranxouse a primeira fase, que fora cun plan marco, desde Viana hasta Droso, e a voluntad naquel momento do goberno pois, era seguir arranxando desde ali para diante, desde Droso pois, hasta acabar hasta San Martiño. E, bueno, as circunstancias que xa sabemos todos da moción de censura, pois, pasou un goberno distinto, entón, neste goberno pois, van 2 anos pasados, e, bueno, non consideraron adecuado de seguir con esa vía. Bueno, fixeron outras obras, pero esa non a consideraron. Entón, bueno, nos desde logo, xa digo, xa no seu momento, pois tiñamos intención de seguir con esa vía, e, bueno, nos parecenos ben que se arranxe pois, o tramo que hai, sobre todo o tramo de Pedroso hasta San Martiño, que é o tramo que está sin arranxar. Fundamentalmente. E depois o ramal para Santo Esteban, que tampouco non está, que tamén tiña necesidade de arranxarse naquele momento. Vale. Entón, estamos de acordo con a moción, votaremos a favor. Vale. Vostedes teñen memoria? Non sei, que se refiere. Prefiero se teñen memoria, porque me dice, bueno, primeiro co Grupo Socialista dice facer unha modificación de crédito. Como? Facer unha modificación. Claro, se non ten a moción, ten que dicir aos asesores que lle digan de outra maneira. Vale. Se se aproba unha modificación, está me dicindo que sí, que se pero vostede non sabe onde vai. No, eu o único que digo é, nos presentamos unha moción na cual pedimos que se arregle a carretera de Droso. O que escriba o texto que non ten que resolver é o equipo de gobierno, se queres. No, mira. A mí dame igual, eu vou ir a miña casa non necesito. Vale, pero sí, home, pero pasa moito, o mío tamén vai estar aí, vale, o mío tamén vai por ali. Dame igual. Se usted me dice, igual que me dice, na modificación de créditos, que votaron vostedes? Acordas?
ustedes votaron en contra, o Partido Socialista abstúvose. E ahora piden ao Partido Socialista que fagamos unha modificación de crédito. Cando está feita. Cando está feita. É que non se entera. Pero que non me tengo que enterar Pero, dela? perdone, eu estou falando. Digolle de verdade. É que vamos a ver, é que parece que estamos aquí no barrio das meninas. É dicir, estame pedindo que faga unha modificación de crédito. Pois, mire, Eu estou ahora... pedindo que arregle a carretera de Dros. Cando eu falo... Perdóneme vostede. Usted xa me dixo... Vamos a ver, usted xa dixe parar. Verdad que dixe parar? Sí. E non me interrumpí. Bueno, Pues non me interrumpa. Me está faltando. Me está dicindo que non sei o que ponga moción. Eu Claro. estoy dicindo que presentei unha moción para arreglar a carretera de Dros. Vamos a ver. Usted está no gobierno, se quere arreglar, arregla. E se non quere arreglar, deixa sin Deixo arreglar que- esa carretera. Bueno, mire, Cuando se lo ahora ponga- falo eu, vale? Ahora tócame falar a mí. Permítame que fale. Usted pídeme que faga unha modificación de crédito. Fago que queira, arregla a carretera de Dros. Usted, vamos a ver, estáme pedindo que faga unha modificación de crédito. Eu estou dicindo que arregla a Bueno, carretera de se Dros. quere calar, Se usted me manda, terei que me pagar. pois sí. Vale, pues ya está. Hombre, porque xa está ben. Se usted me pide eso, é para ver como queda usted. Usted ou seus asesores, que lle está dicindo. Usted vota na modificación de crédito que fixemos, votou que se abstuvo. Nesta, donde se decía que se facía a carretera de Droso máis a de Santos Teo. Lea os chimes. Vostedes votaron en contra. Pero vamos a ver. Non chego outra vez. Entón, vou dicir que vai empezar, se o tempo está ben, vai empezar o martes. Omar, Sí, porque está o presuposto feito, está licitada, entón ten que empezar o martes. Se home, se chove non empezará o martes, empezará o miércoles, o jueves. non vai chover para semana. Vale, pois entón non se preocupe. Se mira no Google... Vale, o sea que, entón non diga barbaridade na moción, e vostedes home teñen memoria. Claro que quero facela. É que vai a estar feita, foi unha modificación de crédito. Na solicitar que fixemos, vai a carretera de Droso e a carretera de Santos Teo. Pero xa levamos cerca de un mal. Eu creo que foi no 21. Bueno, pois xa está, pois entonces, vale, pois a moción, votámola, non rechazámola porque xa está feita, vale? Vale, pues está feita. Votos a favor da moción? Votos en contra? Pero non se Rexeitada. arregla a carretera de Dros. Estou dicindo como antes. O martes, vale. Vale. Pues o martes aí... E a outra moción que nos presentaron é a moción para a creación dun apartadoiro público ao carón da Plaza Maior. Sí. Que lea tamén, vale, Claro. claro. Eu máis que ler, porque xa lle dixen un día, que eu que non veño aquí a traer panfletos de 20 folios, de 30 para morir a xente. Eu, o que veño é a traer mocións e cousas para facer arranxos en Viana. Bueno, pois unha era o de arreglar a carretera de Dros, e outra é que en Viana temos unha plaza na cual, por unha ordenanza, se aprobou que non se pode aparcar, non sei que, non sei cuánto, vale? Entonces, desde o Grupo Socialista pensamos que a plaza é un ente histórico ou que sea para usarlo de outra maneira, pero tamén hai comerciantes e xente que vive na plaza. Hai comerciantes, hai bares, temos o acceso ao concello e temos que ir a varias cousas á festa. Se ven cualquier persona de fora, o normal é que veña a ver o casco histórico. Se non ten onde aparcar cerca da plaza ou na plaza, o seu gasto non vai ser na plaza. É dicir, se eu veño de fora e vou a un sitio de turismo ou onde sea, se quero tomar un café na plaza, non vou ir a aparcar ali abaixo do instituto e ir a tomar o café na plaza. Bueno, entón, desde o Grupo Socialista, o que se pretendía era que hai sitios, puxeramos como propuesta, hai unha finca aí, que é a finca do Jesusín, e aí sí que se podía facer cousas como se fai en outros concellos veciños, que non vou dicir nombres, pero sí que a veces se pode chegar a un acuerdo cos dueños das fincas ou das parcelas que non se paguen os impuestos ao concello e estarlos utilizando por aparcamentos ou o que sea, podense facer unhas obras. Entonces, pois nós pensamos que eso sería unha infraestructura que sí que lle daría beneficio a Viana e que sería un sitio onde se beneficiarían moitos comerciantes e moita xente que ten as súas tiendas na plaza. A moción xa a presentamos aí, agora que la ten que resolver, pois o vou a dicir, é dicir, eu non estou no equipo de gobierno, eu estou no equipo da Corporación Municipal. Entonces, ahora mismo, eu estou para dar ideas, as ideas que nas ten que levar a cabo, é a corporación, os que están mandando, é dicir, nós non mandamos, eu podo traer aquí unha proposta, se me aproban e a queren facer, págana, se a fai ben, sea para Viana, e se non a queren facer, é cousa súa, é dicir, eu sigo dicindo, é dicir, eu digo que a carretera de Dros está mal, como está
están outras carreteras do Concello de Viana, eu digo que Viana necesita un aparcamento, pero eu non podo facer nada, é dicir, eu non estou no equipo municipal para poder dispor das cousas, é dicir, que hai un alcalde, hai un teniente alcalde, e hai un equipo que será quen teña que mandar, igual. Se o algún home fose alcalde, pois non... Debería cousas a prensa que van a probar, que sí. Pero non me podría discutir así, nin a faltar a nadie. No, non. Sinto mal. Se non é discutir. Porque por non traer unha moción para lela xa non se pode levar a cabo. Dicir, a moción ten aí, dicir, eu creo que a xente non ven aos plenos, error número 1, dicir, a mí me parece vergonzoso, estarán gravados, espero que a xente nos este vendo e vexe o que está pasando, pero é dicir, o noso concello que ten aí un presupuesto de non sei cuántos millóns de euros, non vou dicir nada, porque depois seré tonta, tamén non os direi, ou cousas desas, pero que estemos deixando todo en máis de 4 ou 5 personas ou de quen sea e que non nos estemos pondo interés por o que está pasando e por o que se está facendo no concello. Pareceme vergonzoso que haxa 3 personas dentro un pleno aquí ou que veñen aquí para que vexan o que hai, máis que nada para que vexan o que hai ou o que se está facendo, vamos. Se a xente non interesa, pero non me vai interesar. Vamos, eu Santas Pascos, eu estou representando aquí un partido e a 500 e pico votantes que lle votaron ao Partido Socialista, os vou a defender mentres me toque, que hasta o mes de maio, e despois, pois, outro galo A política faremos en outro momento. Sí, a demagogia sí, pero eu teño dereito a falar, non? Sí, non se lle dixe, pero tamén ten un tempo. Entón, tamén lle falado... Cando non me estime que non podo seguir falando, dicime que me calme, calme. Hombre, se quere continuar, continúa, pero cuanto máis continúa, peor é para usted. No, para mí no. Sí. É para mí, como sei, eu teño que conmigo agora. Penso que sí, pero bueno. Sí, cuanto máis vale, peor é para mí. Creo que sí. Bueno, pues sí. Se é peor para mí, llevo por veciños de Viana, por veciños de Viana, porque eu non veño aquí a lucrarme para mí mismo. No. Se viñera a lucrarme para mí mismo, ou intentar crecer a mí misma, sería tonta, vamos. Eu para crecer non estou aquí, eu para crecer vou aí a casa como chourizos e veo leite, por exemplo. Eu non veño a crecer aquí, Eu aquí non veño a Xa crecer. te senera, home, xa non crecemos máis. Eu aquí veño a falar e a dicir o que hai. E veño a falar con palabras textuales porque, aunque non haxa público que non me entenda, eu sei que nas redes sociales alguén me vai a ver. María, perdona que che diga unha cosa, eu non vou te interrumpir. Mira, cando é unha moción, falame da moción e falamos da moción. Se é outra pregunta, falamos de outra pregunta. Pero en outro momento non me vas a deixar falar, Andrés, entonces, pois, di tú a tú, xa te digo. Vas a ter Teño a miña oportunidade de falar, falo de todo. Escoita, vas a ter preguntas, xa vas a ter todo. Bueno, As preguntas fala. Pero as preguntas non me contestas, entonces, Depende. Fago xa no mes de marzo, contestas no mes de septiembre. Deixa de por usted. É que xa me olvidei hasta da moción, e xa non podes. Terminou. María, É mira. que estou de chiste de verdade. Sí, creo que sí. Bueno, venga, xa acabei, sigamos callando. Damos ya a palabra ao grupo de BNG. A ver, o BNG cal é como é a literalidade da moción, porque, a ver, cando as mocións se presentan, pois, realmente o que hai que votar é o que põe no papel, non o que se poda falar. Igual Estamos de acuerdo, totalmente. Entón, Levo dicindo media hora. por eso, no, bueno, eu estou ciñíndome ao que hai que votar. Entonces, ás veces é difícil de entender as propostas que se fan. Neste caso, pues, tamén é un pouco complicado entender a proposta, porque, bueno, mezcla diferentes cousas, mezcla diferentes actuacións, desde que eu podo entender o que se quere dicir, pero o que hai que votar é o que põe. Entón, dende logo, a nós non nos convence o que sería, de alguma forma, o que se entende, non o que se põe por escritos, non o que se quere dicir sobre esta moción, que é de crear un aparcadoiro aí. Nos convence porque nos parece que nos tamén este ano presentamos unha proposta para comprar a finca dos Colemanes, que está aí por baixo, e que esa finca, pues, realmente, tal é como ten o Concello, pues, neste momento, uns fondos municipais importantes de remanentes que hai, pois sería o adecuado pois, tamén para facer ese aparcamento, que está moito máis accesible para toda a veciñanza, de facer aí un aparcamento e outras cousas que se podían facer nesa finca, porque é moi grande, e que é nesa que está nunha zona pois, un pouco máis complicada, porque a chegar á praza, pois, desde esa finca é unha pendiente, e, bueno, ten unha serie de complicacións. Entón, bueno, nos, como non nos convence esta proposta, bueno, nos vámonos a abster, porque non nos acaba de convencer, tal é como põe a literalidade. A parte que tampouco explica exactamente, porque dice que se pode facer un arrendamento, que se pode ceder de deixar de cobrar impuestos, pode non sei que, pero, bueno, non o dice, non dice, pois,
isto é o que propoñemos desta maneira, non que deixa un pouco no aire, como se pode facer, como non sei que, como non sei quanto, entón, tal e como está redactada non nos convence. Entón, como non nos convence, vamos a isto. Vale. Vamos a ver, a miña finca si me gusta, o que pasa que sería un que non la deixaran, non é a finca sola esa, hai máis fincas, e díceme, claro, de que se leemos os acordos, dice, a vista da boa disponibilidade da propietaria, a cesión da súa finca para a creación dun aparcadoiro someter a aprobación do pleno dar fomento ás conversas con Esperanza Arias para negociar os termos da cesión ou arrendamento, así como proceder ao estudo dos accesos. Vale, esa é a primeira línea. Vale, nos falamos con ela, a primeira cousa que nos manda é dicir, problemas con la maleza de unha finca que me están provocando daños en mi casa. O grupo socialista debe falar. Aí hai outro propietario que se chama Milladela ou quen sea, é dicir, hai un paso que hai unha finca que me parece que comprou incluso de Ricomar ou ten un paso, ten outras cousas que debía ser da irmá de Antonio, me parece, ou algo deso, é dicir, eu cando leo isto, digo, é que non, é que hai cousas que chaman a atención. O sea, vista da boa disponibilidade da propietaria, cando ven a propietaria denuncia. Usted falan con ela. Eu non, Xa lle digo cos asesores, pois non se fío dos asesores, por Dios. Entonces, é que temos que rechazar. A mí me encanta. Eu non te dices, bueno, encanta tamén esa idea. Que che dixen ao principio? Eu veio aquí para dar ideas, non para resolver. María, pero vamos a ver, los problemas, pero vamos a ver. Cuando tú ves eso, vamos a ver, tú dices eso, oye, me cacho la mano, se nos deixan a finca, venga, oye, non lle cobramos o, non lle cobramos o IVA. Claro, pues ya está. Claro, e incluso Claro, cobramos. la que tendrá que dar serás tú. Pero María, escoitache. Eu escoito que me dá a gana, confeso. Xa vexo, non, eu escoito todo. Contesto que me dá gana, pero escoito todo. Mira, se te dicen eso, tú me estás pronto... Vamos a ver, quen ten que falar ca Esperanza? Terá que falar o alcalde. María, e non falamos, pero estou te falando, escoítame só. E falache con él? Sí, mira. Falache con él? Sí, mándanos unha denuncia. Pero falache con él? Sí, María, sí, témola aquí, María. Témola aquí. Pero témola aquí. Solucionalle. Bueno, vale. Que queres que te diga? Vale, entonces, o sea, como está o tema, e como comprenderéis, é imposible. Falamos tamén co da finca esa. Tuvemos unha reunión acá. Sabe cuánto nos piden por o sitio? 380.000 euros. Entonces, aí xa non entramos en negociacións. Porque o diñeiro non é noso, o diñeiro é do Concello. Que pena non foi. O sea que as cousas son como son. Se alguén, e se vostede consigue, ou calquera consigue, que nos la cedan, ou que nos outra cousa, o que pasa que non é, hoxe non é decir, oye, o que sí que ten que facer é limpialas, os que están dentro, e esta outra veciña, limpialas, por ben con grietas, que llevan a casa, que llevan a etc. Entonces, eso non pode ser. Pero hai que ter os dedos de frente, e xa lle digo, non se fíen os que lle faen as mocións. Fíxese vostedes. As mocións presentas os equipos sociais. Claro, pois ben, e pregunte. E fale coa Esperanza con outro... Pero non li a moción, eu dixen idea, nada máis. Eu dixen que é imposible, se está ahora en frente con outra, está denunciando a outra, como lle me dicen que limpiadme todo, pero aí non pasa nada. Bueno, vamos para a seguinte moción, que é a moción do grupo de Venegas. Ten xa que ler? Non é dos, bueno. Era polo tema de... No, se votamos isto, sí, perdón, se quere. Sí, Non, a mí é igual. Sí, é como estamos falando tanto, xa votamos. Vale, como non se pode fazer, o noso grupo que hai que votar en contra porque é imposible. Feito co que falamos coa señora. Encantaríanos ter esa finca, pero hoxe mesmo é imposible. Entón, nos voto en contra porque non lle podemos facer. Votos a favor? Votos a favor. Votos a favor da moción? Xa te convencé. Abstencións? Ao final díate. Si lle gusta, seguramente... A idea é moi boa. A idea é buenísima. Claro, a idea que nos gusta. Eu que traía a idea. Poño un cartón, vou buscar. Poño casca de hogar. Sí. Xa está, pois. Non te preocupes. Queda aquí, non? Pois xa sabéis que non. Por eso. Non me acordo con outros.
Por eso non podo ser política, porque son demasiado sincero. Non me dei conta bailar, non te preocupes. Vale. Por lo menos é renovable, sí, señor. Sí, damos ya palabra a moción do BNG. A ver, esta moción é demandando que se manteña aberta a Oficina de Recaudación Municipal. A Oficina de Recaudación Municipal, que sempre estivo aberta no Concello de Viana do Bolo, cumpre unha función moi importante e necesaria para as veciñas e veciños. Nesta oficina tramítanse todo o referido aos impostos municipais, como pode ser o IBI, o imposto de bens inmobles, o imposto de circulación de vehículos e tamén todos os trámites referidos ao catastro de rústica e urbana. Para as veciñas e veciños de Viana é moi importante a atención personalizada para resolver os trámites relacionados cos impostos e ao catastro. Esta oficina dependente neste momento da Deputación Provincial de Ourense, encargada de prestar este servicio en nome do Concello de Viana, o Concello de Viana do Bolo paga a Deputación pola prestación do servicio por manter esta oficina aberta ao público uns 60.000 euros aproximadamente. Esta cesión de cobro de tributos e prestación de servicio de atención ao público foi acordada polo Goberno do Partido Popular e Andrés Montesinos na anterior etapa na alcaldía. Para o BNG foi unha sorpresa moi desagradable ver que se pechou a oficina e que xa nos atende de forma presencial as veciñas e veciños de Viana. Para o BNG é moi grave que se peche esta oficina e que se deixe da poboación de Viana sin este servicio tan importante, sobre todo cando hai unha porcentaxe moi importante de xente maior que está acostumada ao trato persoal e descoñece a forma de tramitar por vía telemática. Para o BNG non é de recibo que o Concello, que paga aproximadamente 60.000 euros á Deputación, permita que se peche esta oficina e se deixe a toda a veciñanza de Viana do Bolo sin este servicio. Para o BNG, a atitude de Andrés Montesinos e ao Partido Popular é moi grave neste caso. Como se pode permitir que se peche unha oficina que atenda a veciñanza e pola que o Concello paga 60.000 euros? Viana merece un goberno que defenda e que non permite que se acabe con este servicio. Por todo exposto, o Grupo Municipal do BNG, do Bloque Nacionalista Galego, propón os seguintes acordos. Que o Concello de Viana do Bolo exixe á Deputación que abra inmediatamente a oficina de recadación nas condicións nas que estaba anteriormente, e sempre con atención de forma presencial. E dous, no suposto que a Deputación non queira cumprir co que figura na concesión na cesión dos impostos, que se rescinda o convenio e ao Concello que proceda a abrir a oficina con atención presencial. María, ¿alguna cosa a decir? No. Vale, vamos a ver. Nesta moción, usted sabe que a recaudación que cobra X, o sea, un porcentaxe, como hai outras empresas que cobran o doble ou o triple. Neste caso, teño que decirle que o que estuvo sempre atendida, e a partir do día 3 de outubro vai a estar aberta outra vez. Con eso cerro. Por eso nos vamos a rexeitar a moción, porque xa fixemos os traballos necesarios, vai a estar a oficina aberta da mesma forma. Sí, sí. Con atención presencial e todo. Sí, xa estaba, xa estaba, estuvo sempre. Non, estuvo sempre, non. Estuvo sempre, sí. Bueno, estuvo sempre. logo porque a xente non podía recibir esa atención presencial e incluso, a ver, había un papel ali na porta mismo que dicía que se atendía nun teléfono e despois por vía telemática na sede da Deputación. Vai a ver, porque eso tamén vai a existir. Se quere chamar por teléfono, non quere ir a oficina, pode chamar por teléfono. Como moitas cosas. Eso non hai de discutir. Vale, pues, que se poda chamar por teléfono. Sí, vale, pues vai a estar atendida, estuvo atendida e vai a seguir estando atendida. Vale? Entonces, por eso o noso rechazo á moción, porque xa fixamos o noso traballo e vai a seguir atendida. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Nos queda rexeitado. Vamos ao seguinte punto do día, que son rogos e preguntas. Damos a palabra a María. Eu non teño moito que dicir. Eu non teño moito que dicir, só quero facer unha pregunta. Teño entendido que xo algún veciño que hai algunhas parolas por casco de Viana Rosa. Iso é un rogo. Non, é unha pregunta. Non son rogos tú. Sí, pero rogo, xa non ten rogo, non hai rogo, non? Vale, pregunta, primeira. Primeira pregunta. Pregunto, se hai varias farolas que non funcionan por Viana ou algunha que incluso está rota en algunha calle, e queríamos saber
porque preguntan os veciños se esas farolas se van a arreglar ou se non se van a arreglar ou se ten constancia o Concello de que estén estropeadas ou que non hace luz. Sí, voulle contestar. Sabemos exactamente as que hai. Quantas hai? Pode ser nos de cabeza non sei as que hai máis ou menos. Temos, sabe que o noso electricista está de baixa, temos unha empresa para cubrir o mentras este, porque debe ser a baixa, debe ser larga, ten un problema. Oye, eso primeiro é as persoas. Entonces contratamos outra empresa para que nos faga todo eso, para os pueblos e vai a distintos sitios. Seguramente xa o vostede o sabe. Sí, sei que está de baixo. No, sabe que vai outra empresa, entonces estamos mirando, non lle podemos meter tampouco eso, como hai que limpiar algunhas bellas, que están aí, que nunca se limpiaron, e a mí vai que facer. Pero estamos nesa, vale? E outra pregunta, quería saber se realmente desde o Concello se están visitando o pueblo para ver que problemas ten ou cando foi no tema da sequía, que problemas estaban tendo, se tiñan abastecimiento todos, se non tiñan. A pregunta é, estás facendo visitas a todos os pueblos para preguntarles a xente que necesitan ou que non necesitan, ou realmente só atendemos as cousas cando ven os pedaños a pedirnos? Estamos atendendo, estamos sabendo e atendendo. As dúas cousas? Sí. Vale. Damos a palabra ao grupo do BNG. A ver, a primeira pregunta sobre a Rúa do Teatro. Nesa rúa deixouse, cando se fizo as obras da Plaza María Pita, deixouse nunhas condicións lamentables que todo o mundo pode ver ou pasar por ali. Eso xa foi hai máis de mes e medio que se acabaron as obras, bueno, por aí, máis ou menos mes e medio que se acabaron as obras da María Pita e seguen esas nefastas condicións. A nosa pregunta sobre esa Rúa do Teatro é se se pensa arranxar e cando se vai arranxar. Algo máis sobre esa pregunta? Non. Vale. Esa obra non ten nada que ver coa da María Pita, era simplemente enganchar o que é a auga, que non lo solucionaron, xa que tiñan material suficiente, engancharon o que só metimos a traída, entón deixouse aberta porque se vai facer unha obra aí, vai se terminar toda esa. O sea, vai se terminar antes de que acabe. Non ten nada que ver con esa obra. Eso foi un regalo de tubería que nos deu a empresa, que lle sobraba, de nosa empresa, entón meteu tubería nova para despois, cando se rompa, cando haxe que romper o outro, pero aproveitamos a tubería. O sea, que é un ben para o Concello. Vale. A segunda pregunta sobre as festas patronais, se nos podría dicir canto costaron un desglose do gasto das festas patronais do mes de agosto. Porque nos decretos e todo o que puidemos ver, é moi complicado saber canto foi o coste das festas. Sí, o gasto das festas estaba presupuestado en 80.000 euros. Despois hai outros temas, ao mellor máis que nada son 80.000 euros. Pois hai igual algunha cousa de teatro, algunha función máis que se fixera, que se pagou co que se recaudou por aí, co que se recaudou incluso con Carlos Núñez, etc. 80.000 euros. Esa é a partida que había para as festas. Non, a partida xa sei, pero digo canto costaron. Se costaron 80.000. Mas de aí non se pode pasar. Vale. A outra pregunta sobre tamén é un apartado das festas patronais. Vimos que se pagou por un palco para a xornada de folclore, concretamente uns 1.600 euros por un palco para a xornada de folclore. Pero eu estuve na xornada de folclore e ali non se utilizou ningún palco. Entón, non entendo moi ben porque se pagou un palco para a xornada de folclore cando no pabellón, que foi de forma a xornada de folclore, non houve palco ningún. Por eso preguntamos por que se pagou un palco se non houve para a xornada de folclore. Eu penso que non se pagou palco ningún. Porque non penso que non se pagou palco ningún. Igual estaba presupuestado. Teño que xa yo direi exactamente. O que si se pagou foi para Carlos Núñez. Non, isto é das xornadas de folclore. Estaba presupuestado porque iba a ser en María Pita, non pudo ser, entonces mandaron ao pabellón. Entonces non creo que este pagado. De todas formas, contestarei no siguiente pleno. Apuntame eso porque non... Pero penso que non.
Creo que estaba presupuestado porque nos echábamos unha empresa que era moi barato e incluso creo que intentamos facer así, pero ver que non se podía facer porque despois non quixeron porque había moita pendiente ou eso, que sabes que son... e non se fixo. Fixo non mellor. Eu refiérome que na resolución é aprobar ese gasto. Sí, pero o gasto a mellor está aprobado, pero non está pagado. Non Que é o que lle teño que contestar, porque senón sí que yo temos que reclamar, por suposto. Eso, moi claro. E ademais, iso agradezco yo como diga. A cuarta pregunta que temos é sobre os policías locais ou policías municipais. Se pode explicar por que foron degradados de alguna forma, por chamarlle dunha forma suave, a vigilantes municipais na última RPT. Nada máis desa pregunta. Teño, se quer leollas todas. Sí, pues lemas así, o sea, degradados a primeira cosa, non? Se lle parece normal que unhos funcionarios que levan exercendo de policías locais en torno a 30 anos, ya así lle figuraba, pois, tanto nas nóminas como en todo relacionado nos presupuestos, en todo IVA figuraban como policías municipais, agora, pois, aparezan como vixiantes municipais. Tamén porque siguen sendo que logo xan degradados e puñeronlles vigilantes municipais que teñen unhas funcións distintas aos de policías locais, porque siguen utilizando o uniforme de policía local, coche de policía local, e tamén porque teñen na praza un local de policía local se son vixiantes municipais, que son dúas cousas totalmente distintas e teñen unhas competencias totalmente distintas. E tamén porque se incumple a Lei de Coordinación das Policías Locais de Galicia con respecto a estes funcionarios. E tamén se lle parece normal este trato que se lle está a dar a uns funcionarios exemplares para o noso punto de vista. Mira, con unha pregunta xa lle digo todas. É dicir, desde sempre, desde o ano, desde que entraron, no momento que entraron, son C2. Son C2. Usted sabe que para ser policía local teñen que ir a Silleda, teñen que salir de Silleda. Eles tuveron un curso e poderon ir nun foro. Eles non poden levar pistolas, por exemplo. Entón, o que sacou na RPT foi do que tiñan sempre. Están exactamente igual que estaban, só que ten máis sueldo, porque a RPT considerouse que tiña que ter máis sueldo. Están exactamente, o sea, que degradados, nada. Ten que ter un coche da Policía Municipal, porque así non lo dicen, como se pon vixiante municipal. O coche é o de menos. Se é unha cousa, unha subvención que pedimos a Xunta, e dánoslo así. E despois teñen que ter un local, pois, ao mellor, ter súas cousas, guardar moitas cousas, ir ali, fazer escritos, fazer cousas. É dicir, de degradados, en absoluto. De todas formas, eles, falouse con eles, e eles ten que mirar, o sea, os seus dereitos. E se eles ten os seus dereitos, este equipo de goberno non lles vai quitar. Non lles vai quitar, pero por nada. Pero dese conta que desde que entraron foron, chamase policía local, e os traxes poen policía local, pero son vixiantes. Son vixiantes. E son C2. O cual iso cargaría C1, pero teñen que ter un título, teñen que salir da Academia de Silleda, etc. Como cualquier militar ou cualquier outra cousa. Bueno, eu, neste caso, a lei de policías de coordinación das policías locais de Galicia é moi clara. Dice nos artículos referentes aos vigilantes municipais, textualmente dice que nos concellos que non dispoñan do corpo de policía local poderán realizarse as funcións de custodia e vigilancia de bens e de servicios por personal funcionario de carreira que reciba a denominación de vigilantes municipais. Os concellos poderán crear un máximo de 2 postos de traballo de vigilantes municipais. É dicir, se son vigilantes municipais, hai 3, eso sabémoslo todo. E depois, nos concellos nos que haxa un corpo de policía local, non poden crearse plazas de vigilantes municipais. Se son policías locais, non se poden crear vigilantes municipais. Eso dice o artigo 88 con respecto a iso. Vamos a ver, se vostede sabe que a pregunta xa está, non? Vou a seguir máis, que xa me fixo 3 ou 4, xa nesa primeira xa lle contestei, pero vou a dicir a mesma. Nós non temos impedimento ningún, se eles legalmente, que xa lle dixemos, se legalmente poden, nós non temos que nada, o que pasa é que nós non podemos ir contra a ilegalidade. É dicir, se eles non foron de Silleda... Espere, deixeme contestar, por favor, xa foron sempre. Son policías que non se foron de toda a vida. Vais a RPT dice
que son C2, pois son C2. Entón, C2 veise desde atrás, pero é que o que che presentan e o que ten non ten eso. Eles non foron a Silleda. Vostede sabe que ten que ir a Silleda. Eu non podo ser o mellor capitán se veño de... se escalo, se vou en escala, no ejército, ou noutra cousa. Ora, ojalá, que nós estamos con eles. É o que te quero dicir, que estamos con eles. Dixémoslle que negocien, o sea, que paran os sindicatos, se ten algo legal, punto, nos apoyémonos de maravilla. O sea, é que non temos, dixémoslle eles particularmente, O sea, que ese tema para nós está. Sempre nos que nos digan que non cometamos nos ilegalidade ninguna, estamos apoyados. Esta pregunta é sobre as ofertas de emprego que fai o Concello. Preguntamos porque non se publicitan adecuadamente as ofertas de emprego todas que fai o Concello, tanto na web municipal como nas redes sociais ou incluso como bandos nas parroquias para que todo o mundo do Concello sepa que hai esas ofertas de emprego público. Entón, sabemos que houve algunhas que non foron publicitadas desa maneira e outras sí, por eso preguntamos porque non se fai unha oferta pública, cando se fai unha oferta dun posto de traballo, pois non se publicita sempre igual. É sempre nas redes sociales do Concello, na página web do Concello e incluso con banco público. Creo que se faen en todas. Me parece que non se fixo no socorrista co Solavión. Non, algunhas non se fixo. Xa me fixo a pregunta, só se fixo, creo que non se fixo no do socorrista, porque Solavión. Vale, pois... E era o que estaba homologado. No resto faise todo. Exactamente como facían vostedes. Exactamente como facían vostedes. Non é certo. Bueno, siguiente pregunta. Vale. A siguiente pregunta, pero non é certo que se A ver, todo, eu dicindo que sí. Usted, a mí fixe unha pregunta e eu respondí. Na limpeza viaria, porque no mes de agosto non se fixe unha limpeza adecuada das rúas do noso concello, das rúas da capitalidade municipal. Porque nese momento se deuse a mala imaxe nunha época de máxima afluencia de visitantes. Porque subindo como se subiu de unha forma tan exagerada a aportación municipal que había desde o Concello á Diputación por ese servicio que é a limpeza viaria, non se realiza adecuadamente. Non? Sí. Vale. Vamos a ver, hai xente que estaba de vacacións, viñeron dúas brigadas, veu o camión a limpiar, estuveron os nosos traballadores do Concello limpiando, estuveron nas festas limpiando, estuveron sábado, domingo, festivos, lunes e martes, todas as festas limpiando, todos os días estuveron limpiando. O que non o veía que non sale. O sea que, estou dicindo que viñeron dúas brigadas con sopladores, viñeron varios días, dúas brigadas. Veu o camión baldeando todas as calles. Os nosos traballadores estuveron baldeando as calles, a plaza, etc. O sea que é verdad que estaban de vacacións, en algún momento, sí se viu, pero bueno, a xente tamén ten que estar de vacacións. O sea, non podemos defender a uns e os outros quitarles as vacacións. Siguiente pregunta. Esta é sobre a roza das pistas municipais. Canto supón o coste de rozar as pistas municipais? Pois as pistas municipais é o que nos gaste o trator. Solo? Sí, da mecánica e tal, sí. Vale. Esta é sobre a roza da estrada de San Agostiño. Acaba de dicir que se empezou a obra da estrada de San Agostiño e tamén, no mes de agosto, máis ou menos, rozouse a cargo, en teoría, da empresa que fai a obra. A nosa sorpresa é que o Concello pagou 4.500 euros por esa roza, ou eso que figura. Entón preguntamos por que o Concello paga a roza da estrada de San Agostiño, cando en teoría teria que pagar a empresa que foi a xudicataria da obra. Ou eso é o que teria que facer. Ten alguna pregunta máis sobre eso? Non. Vale. Vostede non sabe que hai unha subvención da Diputación de 4.500 euros para as carreteras da Diputación que nos dan ao Concello? A carretera de San Agostiño hasta se ver que Eusepa é da Diputación. Entonces, esa non é a carretera de San Agostiño. De San Agostiño a Sever, solo collen a carretera deles, dan 4.500 euros e eso pagan eles, unha subvención deles. O Concello pagou, a factura está aí, é pagada polo Concello. E a subvención? Bueno, a subvención, eu estou preguntando de quen é a quen pagou. carretera. Non me confundan unha carretera con outra. Non Home, quero aí confundir a dice nadie. carretera de estrada de San Agostiño. Estoulle contestando. Vai de San Agostiño no fondo hasta Sever.
Esa carretera es de la Diputación. Sí, Vale, entonces, ela dá unha subvención para limpiar as súas carreteras. vale. Vale, o sea que non a pagou o Concello. Paga unha subvención da Diputación. Non é a carretera de San Agustín. Vale, non é a carretera que se está facendo. É a carretera da Diputación. E lo paga ella, con unha subvención. Eso é a súa resposta. Moi ben. Home, claro, é que si, home, é que xa te goste, parece mentira. Vale. Hai outra pregunta, sobre unhas sinais que había na Praza María Pita. Na Praza María Pita había unha sinal de rutas que fora subvencionada no seu día pola Consellería de Medio Ambiente que teñía a ruta de Pinza e a ruta do Pai Eterno. Esa sinal foi retirada no seu momento cando se arranxou a plaza e está ali tirada, abandonada, na Rúa Teatro. Entonces, nos preguntamos que pensa facer con esa señal, se deixan ali abandonada, tirada, ou se pensan volver a colocala onde estaba. Colocala onde está. Volver a colocala onde estaba. E tamén, con respecto á sinal, a sinal de elementos patrimoniais, que tamén había unha sinal ali, na entrada da Plaza María Pita, desde a U533, e desde a travesía había outra sinal que era de núcleo, no que estaban señalizados os núcleos rurais do Concello, tamén que fora subvencionada por Turismo de Galicia, tamén foi retirada, esa sí que non sabemos onde está, porque non a vimos. Non lle dixo aquí onde está. Non. A mí, E a desbrozadora tampouco lle dixo onde está. Aquí? Unha desbrozadora. Pois non sei. Eu sei onde vin a outra, que a vin. Non, só lle digo eso. Eu estou dicindo que esa, se acorda. Eu esa non sei onde está, porque foi retirada nese momento. Pois cando a encontremos, colocaremos. Como que cando a encontre? Claro, cando se encontre a Chirma, colocarase tamén. Non sei onde está. Solo preguntamos onde Ah, está. bueno, eu non sei onde está. Fai falta... Ustedes saberán, foron os que a retiraron. Sabemos. Ustedes saberán que foron os que a retiraron, non? Sí, Porque sí. aquela estaba hasta que se fizo a Praza María Pita. Entón, retirouse esa señal de ali, e nos preguntamos onde está, e se van volver a colocala Sí. ou non. Cando se sepa onde está, colocamos. Vale, pois pregunten a empresa se Hai un retirou. problema, non? Terá que lle preguntar á empresa. Porque non era tan pequena a señal. Igual que unha desbrozadora. É o mismo problema. Ai, eu non teño, Eu non veño teño- aquí con eu- supuestos eu que non me estou contan, aquí, non. Vale, eu non está estou Son aquí outros para... grupos que Siguiente veñen pregunta. Eu aquí, non estou veise aquí para saber causa- onde está. Está falando ele. Eu Usted non despois estou- me quere facer algunha pregunta, tamén me Eu apoio. non estou aquí para saber onde a empresa retirou esa señal, cando se fizo a obra, pois estorbaríalle, e se retirou, pois lóxicamente, Onde a desbrozadora? eu non os... bueno, eso son cousas súas, eu non teño que saber onde ten ustedes as súas cousas. Supoise que... Está feo, se non o sabes, está feo. Está moi feo. As preguntas, pois faceme insinuar eso dunha persona que non está aquí, pois pareceme... Estamos sí, estamos Pareceme bastante grave, insinuar de que roubou alguén, como é o que está dicindo Vale, usted. sí, continúo. Esa, Non, ten se non datos teño con non denuncia máis. no cuartel. Dígame algunha máis. A ver, esta é sobre o centro de día e a casa o centro de día bueno, esta obra do centro de día que já se falou antes del polo que temos entendido vai cambiar de nombre e vai se chamar Casa do Maior. Preguntamos por que se cambia de nombre e que consecuencias trae ese cambio de nombre, se é verdad que se vai cambiar de nombre, se non é verdad, pois xa me dice que non. Sí, sí, vais a cambiar de nombre por a siguiente razón. Ou intentes cambiar de nombre. Temos prometido unha subvención para a Casa do Maior. A Casa do Maior implica, o sea, un centro de día implica unha cousa, é como unha residencia. É dicir, os nosos usuarios terían que pagar unha cantidade de dinheiro. Se a Casa do Maior pagan 0 euros. Vale, collen a certas persoas, a persoas que teñan o título, que teñan a cousa, contratan a Casa do Maior compónse de 5, cada casa compónse de 5 persoas, de 5 usuarios, e máis unha persona cos atenda. Esa persona paga a xunta, ten que ter autónomos, e eles pagan 0 euros. Só terían que pagar 5 euros por a comida, se quedan a comer. Entón, ese é o cambio. Entonces, que vai ser? A Casa do Maior. centro de día para 5 personas. Casa da Maior. Pode haber 5 casas. Casa da Maior. Ah, para 5 5 casas, casas. claro, son 5 por... O sea, Vale, son vale, 5 vale. por 5, 25, son 6, porque son huecos de 5 personas. Bueno. Vale.
Nesta é sobre un plan que vimos aquí nunha resolución, que é o Plan de Turismo Sostíbel, que se fala de que se paga, que se pagaron ou se van pagar sobre 10.000 euros. Entón, non sabemos que é ese plan. Preguntamos sobre ese plan de turismo sostíbel, sobre esa subvención ou ese que se vai pagar. Non sabemos nin se é unha subvención, nin se é que o Concello vai fazer un plan, nin se está feito, nin se está, porque non tuvemos coñecemento na máis que o que põe na resolución. Vale, eu ahora mesmo me parece que é polo GDR, pero non o sei, entón non vou contestar. Creo que é por medio do GDR, pero non o sei. Vale. Entón contestarei no siguiente pregunta. E despois tamén se nos podría explicar someramente pois que contencioso lle presentaron ao Concello pois dúas persoas que supoño que según pon na resolución, pois non sei se quere digo o nombre ou se non, pois non o digo. Ou dígame de que se trata, pois senón Non sei, por eso lle pregunto de que é, porque non pode nada máis que a nombreamento dun abogado, pois para ese contencioso é que se presentaron un contencioso ao Concello pois con un número de expediente e dúas persoas que unha chamase entón, sí. Entón, Sí. xa non vou dar máis datos personales, pero Sí, bueno, no, entonces que se me pode decir, non sabía, sí, se me pode decir que tipo de contencioso Sí, é. ese non me entra así. O contencioso é por unha casa, unha vivenda que fixo un chalé adosado que fixo un telladiño, como está un galpón ou un telladiño, fixo así, entonces a señora denunciou. Nos chamamos a persona, chamámonos, vimos a persona, porque tiña que quitar, etcétera. E a persona meternos tamén. Pero nos xa temos denunciado tamén a persona, claro. A persona que ten que facer é quitar aquilo. Falamos, fixemos un informe ao arquitecto e dice que iso non pode estar así. Entón, fixo na parte de atrás, fixo un porche. Entón, pois tamén nos tocou a nos, pero non sei... No, agora solamente preguntas. Claro, fixemos todos os trámites e ten que tiralo. Vale, pois non hai máis preguntas. Bueno, pois entonces cerramos o xogo.